Preámbulo de la Carta de las Nacions Unidas. Nos, as persoas das Nacións Unidas, comprometémonos a preservar as xeracións vindeiras do azogue da guerra. A reafirmar a fe nos dereitos fundamentais do home. A promover o progreso social de todas as persoas. Para acadar estes fins debemos practicar a tolerancia e a convivir en paz como bos veciños. Unir